aquí estamos de volta no Tarde Piates e estamos encantadas e encantados todos porque está Virginia Torres con nós e ela trae uns exercicios especiais que é para mulleres, pero tamén para homes, pero sobre todo as mulleres, non? Que é adestrar esta parte dos brazos das mulleres, verdade? Hoxe trae un tema interesante que é a envexa que lle temos aos brazos de Leticia Ortiz, aos brazos de Michelle Obama, por non quedar atrás Elsa Pataky, que ten uns brazacos. Elsa Pataky ten os máis bonitos que ninguén. Bueno, mirad os brazos que estamos vendo ahora mismo de Leticia Ortiz, mirade o ombro, mirade o bíceps. Entonces, hoxe vamos a dar os tips e que é o que realmente hai que facer para conseguir uns brazos tonificados, porque como ben sabes, esta zona de aquí abaixo, que lle chaman as alas de murciélago das mulleres, é complicado. E eu destacaría o titular isto con unha frase, que ter uns brazos tonificados non é un misterio, nin é un milagre, é a consecuencia de 3 factores, que son gañar masa muscular, perder a graxa que bordea e tapa esa masa muscular e a sorte que tiveches ao nacer xenéticamente falando. Entón xa estou dando que necesitamos 3 factores para conseguir uns brazos tonificados. Claro. Vamos a comenzar falando do tema da alimentación. Que é superimportante, atención a isto. Entonces, o primeiro que temos que facer é, por moito que eu perda graxa, por moito que eu faga unha dieta estrita para que se me marque a masa muscular, se eu primeiramente non construyo músculo, por moito que eu me seque, aquí non vai aparecer nada. Entonces, primeira fase, entrenamento que faremos despois, que vou a dar a rutina exacta para ter uns brazacos, é construir masa muscular. Unha vez que construa masa muscular e eu queira definilos, cal é o tipo de alimentación que debemos seguir. E para min a clave é xerar un déficit calórico moderado. É dicir, que obviamente sabemos comer sano, pero que eu consuma un pouco menos do que queime. É dicir, se eu no meu día a día, o meu metabolismo basal, máis co que camiño, máis co que traballo, máis con treno, poño un exemplo, queimo 3.500 calorías, que eu inxera 3.300. Con ese pequeno déficit de 200, o corpo xa empeza a queimar graxa. Entonces, primeiro, que haxa un déficit calórico pequeniño e moderado, é que teña unha inxesta de proteína mínimo de 1,2 e 1,6 kilos de proteína, de inxesta de proteína, por peso corporal. O sea, é clave. Déficit calórico moderado e inxesta de proteína. Eso é a base para que o corpo empece a tirar de grasa e haber construído masa muscular. O tema da alimentación. Pero o tema da alimentación, para non ter que andar coa calculadora, que outra alternativa temos? É dicir, se pasamos un pouquiño da alimentación, non pasar, pero dentro dun orden, alimentándonos ben e demais, sin centrarse tanto na alimentación, que outras alternativas temos? Que tipo de exercicio podemos facer? Vamos co exercicio. Para min a clave do exercicio é que o que fai Leticia Ortiz. Estuvemos investigando un pouquiño que o que está facendo Leticia Ortiz para conseguir esos brazos é que ela entrena con 2 metodoloxías de entrenamento. A primeira é sobrecarga progresiva, que a vamos a explicar, e a outra é entrenamento composto ou entrenamento multiarticular, que implique moitos grupos musculares. Entonces, que tipo de entrenamento vai a facer que se me marque o bíceps, que se me marque o tríceps e que se me definan os ombros? Eu entrenaría 2 días a semana, sería o meu objetivo, 2 días a semana. O primeiro día, vamos con sobrecarga progresiva. Que quere decir isto? Voute sentar aquí. A min, vale, de espectadora. Espectadora. E vamos a facer un entrenamento de bíceps. Colle mai os brazos. Ai, eu! Vides a ver os brazos que ten aquí, Isa? Sí, claro. Dous. Bíceps, como di a palabra, son 2. Esta zona de aquí do brazo, as mulleres solémola ter moito mellor. Pero da que pecamos é esta zona interna de aquí adentro. A do morcego. Efectivamente. Entonces, existen distintos exercicios de bíceps que implican esta cara interna que é a que nos interesa. Entonces, o primeiro sería, vas a poñer o cu xusto na esquiniña e ter os xeonllos línea de 90 grados. Non quería pisar. Podes pisar. Moi ben. Deixa caer as mancuernas aos laterales da cadera. Bien, vámonos a facer desde aquí. Se ela subira o bíceps levando, fijadevos, o número da mancuerna hacia o ombro, que sería este movimiento, sube aí o brazo, os 2 á vez. Bien, dade outra vez. Mirado que se lle está marcando. O ombreiro, mirado o ombreiro que ten, pega os codos ao corpo
Bien, traballa o bíceps? Sí, pero esta cara máis externa e sobre todo o ombro. Entonces, aparte de traballar a cara máis externa e o ombro, non lle está tocando a cara interna, que era complicado. Entonces, este está específico para bíceps e un poquinho de cara anterior do ombro. Sin embargo, si ela xira a supino, mirade como abre a palma da man hacia fora, relaja os ombros, pega os codos ao corpo, mirade esta cara interna que é da que peca ela tamén un poquinho. Arriba, adentro. Arriba, Sí ou non? Traballa a cara interna do brazo ou non? Entón, fijadevos como cambiar de prono a supino, que se chama técnicamente así, vai que traballe un poquinho máis a cara interna. Como traballar en entrenamento, que falábamos antes de sobrecarga progresiva. Eu vou dicir que faga 12 repeticións, e ten ahora mismo... Sí, que ten 4 kilos. Se eu boto 2 semanas facendo 12 repeticións e chego a segunda semana e digo, ai caramba, faría 2 máis, é dicir, quédame 2 na recámara. Que podría facer en sobrecarga progresiva? Ou ben subir de peso, ben subir repeticións, ou ben baixarlle a velocidade do exercicio. O que necesitamos é que este sempre fatigue, se nunca vamos a construir brazo. Ben? Entonces, deivos 2 exercicios de brazo para marcar cara máis externa, cara máis interna. Ahora ven o complicado. Este señor de aquí. Este señor, que son 3, e o tríceps tamén é bastante onde se acumula celulitis e todo eso. Entonces, vou-te roubar a mancuerna, podeste poñer de pé, e vou poñer o exemplo do tríceps. Tríceps, como ben di a palabra, podeste poñer a un lado, son 3. O básico, que sería elevar unha mancuerna por riba do brazo e mirade onde agarro co outra man. Levo por fora e por debaixo do mentón. E o cóbado ten que quedar mirando a frente. Que vou facer? Levo a mancuerna completamente atrás e ahora mirade toda a musculatura do tríceps na extensión, bum, traballa. Que lle sabe pasar a maioría da xente, como non ten forza no tríceps, o cóbado ábreselle. Entonces, este exercicio para o tríceps é xenial. Pero para min, un dos máis favoritos é aquí, que sería apoio as rodillas, unha man debaixo do ombreiro e levanto o cóbado en ángulo de 90 grados. Fixadevos que eu aquí vou a subir a mancuerna en contra da gravedade. Antes, a mancuerna baixaba a favor, con lo cual era máis fácil. Pero subila aquí agora en contra da gravedade vai a facer que na extensión o tríceps se fatigue moitísimo e teño que controlar a baixada. Entón, xa estamos traballando aquí en sobrecarga progresiva eses tríceps que tanto quebradeiro de cabeza nos dan. Fixadevos que din xa 2 de brazo, o que fixo Isa, din 2 de tríceps, pero para min, se vos fixades nas imaxenes de Leticia, o que realmente define un brazo é o ombreiro, sí ou non. O ombreiro manda. Entonces, vólveteme a sentar e mirade como se lle marcan os ombreiros a Isa con estes movimentos. Agarramos mancuerna. De acordo. Bien, pés xuntos. Pés xuntos. Están. Sí, cerra un pouquiño máis. Bien. Eu chamo ya este como joystick, mirado o dedo gordo. Entonces, vamos a estar aquí e o que vai facer é, vai subir unha mancuerna a línea, mirado o ombreiro. Dios. Sí ou non? Controla a baixada e vai a facer couro. Mirade o ombreiro a Isa. Paca, paca, paca. Marcas moitísimo. Este exercicio no que levamos o dedo gordo hacia arriba, mirade o ombreiro, espectacular, Como se nota que entrena conmigo, caramba. Dadelle para arriba. Sí ou non? Este exercicio é xenial para definir e marcar o ombro. Pero, sin embargo, ese brazo que vemos de Leticia ten esta boliña aquí. Vedes esta boliña que ten ela por aquí, este deltoides? Que é a inserción do deltoides co bíceps e tamén co tríceps. Bien, pois este trabállase, mirade, é que é perfecto que ten Leticia. Son elevacións laterais, que sería elevo unha mancuerna, controlo a baixada, mira, se me presta a outra, fago cas dúas. Pódese facer apoiando unha no cuádriceps para ter estabilidade, unha elevación lateral, fixadevos, cóbado e muñeco na mesma línea, controla a baixada. O mismo ca outra e controlamos a baixada. Estes exercicios marcan e definen o ombro increíble. Pois isto é o que fai Leticia Ortiz e Michelle Obama un día a semana, entrenamento con mancuerna en sobrecarga progresiva. Pero hai o que fai Michelle Obama. Michelle Obama entrena un día a semana con entrenamentos, con exercicios compostos, multiarticulares. Que quere decir isto? Aquí só traballamos ombro, só traballamos bíceps ou tríceps. Pois ela implica moitos grupos musculares para xenerar un déficit calórico. Vamos a poñer un exemplo. É que mirade como está Michelle Obama ahora. A ver, a xenética tamén traballa, Bueno, ela non tiña moita xenética, que deso vamos a falar do factor xenético. Bien, como entrena esta muller? Como ela ten tendencia a acumular graxa, caso distinto a Leticia Ortiz, ela necesita exercicios que demanden, que queimen máis enerxía, vale? Para que tamén lle vaya tirando desa graxa. Graxa que non ten Leticia Ortiz.
Bien? Como traballa ella? Con exercicios que lle impliquen moitos grupos musculares, é dicir, neste caso, co propio peso corporal. Que traballa ela? Flexións poden ser cas rodillas apoiadas, mans abertas, e traballa aquí esa cara anterior do ombro e ese tríceps. Despois traballa moito vela, que, por exemplo, a xente que fai yoga e pilates, que traballa moito co seu propio peso corporal, traballan a vela. Que se vos fixades aquí, cando eu me quedo a unha sola man, quen me está agarrando é o tríceps. Entonces, esta vela, que tamén son exercicios co propio peso corporal, son xeniais. E vou vos a dar un que ao final de todo faremos unha coreografía con el, que é o exercicio estrella de Michelle Obama, que eu puxenlle un nombre, que lle chaman codo, codo, mano, mano. Isto, se o facedes, traballades pectoral, espalda, bíceps, tríceps e ombro, boello. Coloco as mans debaixo dos ombros, solto o pelo para que me vexades, e fago cóbado, cóbado, man, man. Cóbado, cóbado, man, man. A maneiriña que ten o noso corpo de ter que levantar dende o chan hacia arriba todo o noso peso corporal é un dos exercicios estrela de Michelle Obama. Ela traballa todo co seu propio... Mirade como estou. Vedes a diferencia do que fai Leticia, que é máis estático, máis mamais, a isto, que é levantar o propio peso corporal, porque ela, como os digo, ten tendencia a coller peso. Entonces, falamos da alimentación, falamos do entrenamento, pero quédanos a parte da xenética. Non todo o mundo foi bendecido cando naceu para decir, buah, un pouco que... Non se acorda desta xente que di, esta come un raio con parta e non engorda. Como que coma non engorda? Pois aí ven a parte da xenética. Cando nacemos, hai mulleres que tenden a acumular grasa máis na zona das cartucheras, máis na zona da barriga. E hai outras que son arriba máis grandes, que acumulan nos brazos a graxa. Bien, pois eso é a distribución das graxas. Hai mulleres que acumulan nunha zona e outras noutra. Outro factor é a testosterona. Fíjate que as mulleres non temos moita testosterona. Pero nesa pouquiña que temos, o porcentaxe da xente, da mulleres, que teña un porcentaxe máis elevado, vai a ter máis facilidade para definir e marcar. E o último punto, que é o que define realmente que unha muller poida marcar ou non os brazos, é o que lle chaman as fibras rápidas ou fibras lentas. É dicir, a fibra muscular, tipo 1 ou 2. Por exemplo, o caso de Isa, eu se tuvera que ver, eu diría que Isa é unha muller con fibra tipo 2, fibra rápida. Que quere decir eso? Que ela ten un físico que define bastante rápido, bastante con facilidade o tren superior, quizás lle coste máis o inferior. Este tipo de fibras rápidas están feitas para xente que traballa movimientos explosivos e rápido. Por exemplo, esa sería de resistencia? No, esa sería para sprints, para saltos, para exercicios con moito peso, levantamento de pesas. Este é a fibra rápida, tipo 2. Sin embargo, o meu caso, eu son máis tipo 1, que é unha fibra lenta. Que quere decir eso? Eu son fondista. Eu son unha persona que teño moita resistencia. Entonces, aguanto moito a miña fibra, non fatiga tan rápido como a dela, pero, sin embargo, a min, posme sprints, morro. Entonces, a maneira na que se define se unha muller, eu vexo aí se digo, bueno, eu a ti en 2 semanas tes o tren superior niquelado. O inferior vai nos costar un pouco máis. Sin embargo, eu son o caso contrario. Entonces, tips para isto. Entrenamento, primeiro, sobrecarga progresiva e co propio peso corporal, unha alimentación donde a proteína sea clave cun mínimo déficit calórico, e xenéticamente o que nos tocou, atacar o que nos tocou. Bien? Dito isto, hai trends, hai ahora algo moi novedoso, e é que... En redes sociais, non? En redes sociais. E é que, como está tan de moda que as mulleres, porque ahora as mulleres con brazos fortes levanse moi ben, xenéranse cancións, coñen cancións, e fan unha rutina de entrenamento de brazos para definir os brazos acompañado de cancións. Entonces, antes de que me poñan a música, eu vou a invitar a xente que está na casa, ti tamén se queres, Isa, a enseñar a coreografía. E a coreografía di así. Non me poñades a música todavía, vou enseñala para a xente da casa. E di así. 1, 2, 3 e unha flexión. 1, 2, 3, 2 flexións. 1, 2, 3 e 3 flexións. Esa sería a primeira parte. Logo, apoio as rodillas e faría man a un ombro, flexión, man a un ombro, flexión. Pois este canción que vamos a facer agora, hai moitísimas mulleres que antes de sair de festa
por exemplo, leva unha palabra de honor ou un top, fan esta coreografía para sair cos brazos todos definidos e marcados. Tomamos nota? Pois deixademe que me coloco e poño a canción porque ten a marinera para a canción. Estamos listos? Cando Sí, cairades? preparados para Luis Enrique, vale? Voy a darle uno, dos. Moi ben! Virginia, de verdade, agora mentres ti respiras, eu non sei, pero creo que o persoal que traballa aquí e máis parte do público, creo que estará de acordo comigo que preferimos os teus brazos non tan traballados. Sí, por exemplo, Tampouco Leticia Ortiz... obsesionar, non? A ver, Leticia Ortiz é un caso moi clave de que ela ten moi pouquiña graxa. Moi Entonces, pouca. a musculatura que se lle nota realmente é porque ela xa de por sí, pois eso, ten moi pouquiña graxa. Para min é o que falamos, un tipo de fibras 2, vale? Cal é o caso de Michelle Obama? Se empezades a investigar, ela tiña tendencia a coller uns quiliños e Acumula, o sea, ela leva 20 anos entrenando e acumula actualmente 240 horas de entrenamento ao corpo. O sea, ela sí que se machaca. O sea, é un corpo que genéticamente non estaba ca sorte da vida de un pouco que faga poñerse ben e mirade como está, pero é a base de entrenamento. Entonces, inda que as miñas fibras, por exemplo, no meu caso, eu genéticamente non estou predisposta a ter o corpo que teño. Entonces necesita unha disciplina de alimentación e un entrenamento, como falei antes, sobre carga progresiva e co propio peso corporal. E aí, pois, teremos os brazacos. Os brazacos, pois este exercicio, esta explicación de hoxe, a verdade é que nos é moi útil, sobre todo porque entran varios factores. Sí. É dicir, non é só o exercicio, iso sí que hai que ter claro, pero sobre todo o que é a rutina, a constancia, prácticamente todo na vida, non? Sí, sí. Por exemplo, Elsa Pataki leva unha rutina de entrenamento moi exigente. E, como vos digo, combina as dúas. Pesas de maneira lenta e despois o que lle leva o corpo, pero isto necesita esforzo. Non somos Leticia Ortiz, que genéticamente veo varita máquina e dixo, ala, no, hai que darlle. Entonces, isto necesita constancia. Maravilla que digas que des ese consello e sobre todo porque para nós é moi importante ter saúde. E a saúde pasa por facer exercicio. E parece que agora, máis ca nunca, se nos está recalcando e é que é verdade. O sea, xa non é para estar guapos, que tamén, xa non é porque sexa moda, que tamén, afortunadamente, así a xente di que quere unha conversa ou tomar unha caña ou cear con Ana Peleteiro. Pois pareceme moi ben, porque é xente que está dando exemplo de esforzo, de sacrificio, de constancia e de dar exemplo, non? Entón, que cousa máis bonita. Así que cousas bonitas traénoslas ti sempre, porque és bonita ti toda, queremos te ter aquí sempre que poidas vir. Un placer, eu encantada de darvos saúde, de darvos consellos, de axudarvos e que todas poidamos ter uns brazos definidos, que tamén non lo merecemos, ou vamos a andar sempre cos brazos fofos. Diso se pode, nada. se pode. Imos en sisas por aí ou en palabra de honor.